son das xornadas da mi querida Teresa Moura, que se me facer a parar. Obrigada. É un placer para mí estar con vos esta tarde. A verdade é que é sempre un placer vir a un lugar onde se fala, e especialmente cando me convida Matías, eu sempre iría onde Matías me convidase. Decía Luís que a súa intervención era persoal e creo que tivemos a mesma idea, non? A idea, finalmente unha idea de escritores, que é a idea de escrever con mochila propia o colectivo. Mas penso que a miña vai ser un pouco máis sacre, aviso xa antes de comezar. Embora eu agradeza inmenso, porque non podía ser de outro modo, ter sido convocada cá para revisar un acontecimento que xa se tornou referencial nas nosas vidas, eu son ciente de dúas grandes dificultades con que emprendo esta intervención. En primeiro lugar, a hipótese de poder proporcionar eu unha análise ou un tipo de... Sí, unha análise, digamos, nova e non trivial para un capítulo que produciu ríos de documentación e reflexións. A hipótese, digo, é altamente improbável. En segundo lugar, un convite que foi feito así, pois exixe honestidade e, por tanto, deberei declarar especificamente cual é o meu ponto de vista sobre un asunto con graves consecuencias ecolóxicas e políticas que contribuiu, eu penso, para xerar a crise de confianza que habitamos neste momento. Asumindo as terribles limitacións de acometer un obxectivo que podería dar para varias teses de doutoramento, tentarei superar esas dificultades a colocar sobre a mesa algunhas cuestións que eu acho particularmente inquietantes. Se eu tivese que contar a esta historia de Prestige a un extraterrestre, a alguén que nada soubese dela, non sabería como comezar. Cando nestes anos tive que contar a alguén estranxeiro, acabei sempre arrependida de ter simplificado demais. Probablemente a única posibilidade de relatar o que se pasou e de refletir sobre aqueles días exixiría contar a miña historia, a historia de como se me afundiu o Prestige na vida e no corazón. Eran as 14:15 horas do 13 de novembro de 2002 cando un capitán dun barco de que depois todos viemos a saber o nome, Apóstolos Mangouras, emitía aquele Mayday, Mayday. E na altura, eu, de terra adentro, nen sequer sabía que esa expresión era a chamada de emerxencia na Marina Mercante, bueno, penso que tamén nas brigadas civis e militares, para pedir socorro por perigo inminente. Eu, na altura, ao cuidado de 3 bebés, demorei máis do que a conta en coñecer ben os pormenores e a envergadura daquele inmenso problema que nos viña a atinxir de luto. Na altura, nen tempo tiña para andar en día sobre a actualidade. Mas no día 14 de novembro, o meu alumnado, e lembro particularmente aquela turma que foi moito especial na miña vida, pedíame opinión. O relato gaña densidade aí, cando un grupo de estudantes impón o ritmo na aula, cando deciden que hoxe non haberá máis lingüística, cando queren que a profesora desvende o pedazo de verdade que ela pode apañar. As opinións que eu podía manifestar, mesmo estando pouco informada das peripecias concretas que moverían o Prestige, foi contado aquí dun sitio para outro, non distan nada das que manteño agora, como se o tempo se tivese detido naquele momento e, con todo, son bastante diferentes da grande maioría das que escoitei nestes 17 anos. A miña narrativa, por iso o título da miña intervención era Narrativas desprestixiadas, pois a miña narrativa é neste sentido unha narrativa desprestixiada, entendendo por iso non que eu me vitimice por non ter foro, ou do contrario, cá estou coa fortuna de ter sido convidada para falar. É desprestixiada porque non dependeu exactamente dos acontecimentos. Estes foran retransmitidos hora por hora, quase en tempo real, visto que o Prestige foi tratado como un episodio de guerra. Criaba a mesma alerta, a mesma inquietude. Simplesmente a miña maneira de perceber o que se pasou non coincide co ditado maioritario. O dilema ético que crea unha verdadeira democracia vai por aí, cando formos minoría, cando sabermos que quase todos os membros da tribu opinan de outro modo, segundo as normas da boa política, temos de asumir a opción maioritaria. Trátase de sabernos perder ou de calarnos. O silencio non implica a aceitación cega do que a tribu quer, mas sin recuarnos, temperarnos a furia e aceitarnos que debemos camiñar en conxunto. Porén, con estes anos de perspectiva, xa é posible avanzar un bocado e deslocarnos sensiblemente do colectivo. Para moitas de nós, o caso Prestige acabou tornándose nunha espora que nos acerraría, un estímulo. Deixamos de ser individuos que arranxaban a súa vida como podían e pasamos para a acción política.
Se 300.000 persoas nos manifestamos en Santiago sob unha chuva inclemente, era porque partillábamos un descontentamento feroz e achábamos evidente que non podíamos ficar na casa de brazos cruzados. O Prestige mobilizou unha sociedade sempre retratada como obediente e moitas, tal vez, non deixásemos xa nunca de estarnos organizadas como parte de corpúsculos insumisos. Nos meses seguintes, o barullo social foi tan inmenso quanto imposible de reproducir cá hoxe, porque en cuanto se erguía o movimento nunca máis e un ambiente quase revolucionario impregnaba o meu microespazo social, esta cápsula que é Compostela, con o seu peculiar ambiente político, universitario e cultural, o mundo non iría deterse e en breve o protesto iría confluir co movimento contra a Segunda Guerra do Golfo, mas fiquemos onde estábamos, no Prestige. A solidariedade das sociedades española e europea chegou a través dun forte movimento de voluntarios prontos a apañar o fuel que inundou as televisións. No entanto, eu, como outras moitas voces, lamentaba tantos minutos a falar de bons propósitos e fraternidade. Non era que non sentísemos agradecimento, que non latexase en toda parte un sentir común, sempre interesante. Pior teria sido que fósemos picando os sós, o mar, o barco e máis nós, por citar o poeta. Porén, por moito que esa solidaridade fose imprescindível e revelase a magnitude do acontecido, non era posible deixar de perceber que eses minutos de televisión a retratar os voluntarios viñan tapar ou escurecer un tipo de reivindicación máis fundamental. Non importaba que moitos xovens estivesen prestos a apañar tóxicos. Tratábase era de pôr en pé de luita un país maltratado, con pésimos gobernantes e con terribles decisións que non tiñan volta atrás. A política, a meu ver, non se fai con emocións, faise con análises profundas. Os acontecimentos non demandan simplesmente solucións inmediatas. Os acontecimentos, o real, están aí a nosa vista e exixen pôr as avesas a historia e a biografía. Insisto en que non vou dicer o esperável, en que non coincido cos puntos de vista da maioría social, nin das organizacións políticas, nin dos xuristas, nin dos múltiplos expertos que se teñen debruzados sobre a questão. Admito de antemán que seguramente podería calar, porque o que quero dicer pode ser bronco, mas ás veces tamén é necesario que alguén asine unha narrativa diferente, mesmo se imagina que por definición inesperada e pode prever os sinais de incomodidade. O buque partido en forma de vea, a ser engolido pelo mar, as cadeas solidarias de mans dadas, as persoas de fato macaco branco e con mascarilla, o terror petrificado nos ollos do artista man, aqueles pásaros coas as impregnadas de petróleo que non voltarían a voar, e até un enxeño inmenso en forma de ave que un coñecido actor ben hábil paseaba nas manifestacións para facer reboar sobre as cabezas dos manifestantes, manipulando con os seus cordéis, están gravadas nos nosos arquivos mentais. Há cualquier cousa de solemne cando diferentes persoas que nem sequer se coñecen partillan eses arquivos imaginarios. A memoria colectiva instálase no noso corpo, incorpórase a nós, conmove. Uso estas palabras levemente poéticas para abandonar xa a miña biografía, que a ninguén interesa, e poder sentarme a analizar o colectivo. En 13 de novembro de 2002 producíase o primeiro aviso de que un petroleiro de 243 metros de comprimento e con 77.000 toneladas de petróleo procedente do Báltico e con destino en Gibraltar perdera o controlo e estaba escorado 25 graus a estibordo en luta con un deses temporais desatados tan propios dos nosos invernos. 6 días máis tarde, 6 días, quase unha semana de incompetencia, afundíase a 250 km oeste das costas galegas após unha serie de casos extraños porque a tomada de decisións, que sen dúbida era complexa, produciuse tarde e mal. Nas semanas e meses seguintes asistimos a unha briga oratoria ben curiosa. En cuanto a movilización popular e voluntaria limpaba como podía as costas, as élites emitían declaracións de sainete. Non se puede hablar de marea negra, son manchas negras e dispersas, dicía José Luis López Sors, director xeral de Marina Mercante, en 17 de novembro, 3 días antes de que El País, para dar a noticia do afundimento, publicase textualmente. A las 11:45 se hundió la popa e 4 horas y media después el Atlántico terminó de tragarse la proa. Non é terrible que alguén con responsabilidades indique que a palabra pode ou non pode ser usada. Maré non, manchas dispersas sí. Mas que o único que teña para dicer un xornal acreditado sexa que o mar terminou de tragar a proa, como se o mar andase con fome, era singularmente indicativo. As maneiras de contar algo ás veces son elocuentes de censuras e autocensuras, e o xornalismo evidenciou que morábamos na sociedade do medo. Nunca máis
Foi o nome escollido pelo Movimento Social da Resposta, mas para min era o comezo dunha frase marcante. Eu nunca máis podería acreditar na imprensa. Os acontecimentos daqueles días elevaran o meu ceticismo e instaláranme para sempre na sospeita. El 5 de decembro, Mariano Raxoi, na altura vicepresidente do Goberno do Estado español, alimentaba o discurso humorístico de todos os tempos con aquele famoso "salen unos pequeños hilitos", 4 regueros solidificados en forma de plastilina. O ridículo das autoridades non podía ser maior. O prestix parecía comezo do seu desprestix. No entanto, o Partido Popular conseguía inmediatamente o goberno dos concellos máis afectados e o propio Mariano Raxoi, após ter usado unha imaxe para preescolares, debeu deixar o seu nome perfeitamente limpo de chapapote, porque en 2011 chegaría a presidente do goberno do Estado, non colocado por unha élite militar, mas votado de maneira maciza. A derrota do Vertido veio somarse á derrota dos ideais emancipadores, da confianza na sociedade común. Ainda estamos aí. O que máis chamou a miña atención naqueles primeiros meses e o que hai na miña cautela contra cualquier valoración moderada e realista, como as que normalmente se pretenden, pode sintetizarse en 3 puntos que paso a desenvolver. Punto 1. As visións máis críticas contra o goberno, as que pedían responsabilidades aos dirixentes que pasearan o buque pelas costas, insistían nas consecuencias económicas do que chamaban de traxedia. Primeiro, non era unha traxedia. Unha traxedia é un fío de desgrazas que se orquestra a sós, por unha coincidencia funesta dos astros, segundo dirían visións pouco científicas. Ao contrario, era o puro resultado de que non se aplicasen as legislacións vixentes noutras latitudes, onde as mercadorías perigosas non poden aproximarse das costas. Mas antes de facer análise do discurso, que tamén faremos, voltemos para a interpretación do caso Prestige no que diz respeito á cuestión económica. Como Galiza ten unha importante economía pesqueira e marisqueira, o vertido de petróleo prexudicaba postos de traballo e riqueza. Afectaba o mundo real da economía, o que é chamado sempre por parte das organizacións políticas, mesmo das que se teñen por transformadoras, de sectores productivos. O primeiro que se pode advertir nesta maneira de perceber o caso é que a ecoloxía non conta muitísimo menos do que se canta sempre. Non se falaba da morte dos organismos vivos, non se falaba do direito a termos augas limpas nen paisaxes que nos deleiten, nen moito menos dos deberes que os seres humanos temos na nosa relación coa natureza, nomeadamente o de a preservarnos e o de a cuidarnos. Non se falaba do desfrute psicolóxico e afectivo de gozar da praia. Era curioso. Nos veráns de 2003 e 2004 non permití que os meus fillos se bañasen no noso mar. Unha persoa que cuida das súas crianzas non as mete nunha bañeira con petróleo. E iso é que eran as nosas rías, por non falarnos de que o Prestige continuaba e continúa lá fundida. A meu ver, facíase moito evidente que o discurso político da esquerda galega se conformaba con pedir xustiza restaurativa, ou dito de outra maneira, subvencións por zona catastrófica. Iso significaba un posicionamento anquilosado. Continuaba a defender postos de traballo, como se fai cando se instalan exploracións mineiras ou unha regasificadora nunha ría fechada como a de Ferrol, sen se importar da natureza. A natureza é a nosa escrava, está aí para nos servirnos dela, así dixo Deus a Adán no paraíso: somete os animais todos, esta terra é túa. Nenhun discurso, nen moito menos o de libertación nacional, que estaba inscrito na mochila biográfica de moitas de nós, podería abrirse paso nun país estragado pola contaminación. Comecei a perceber que a frecuente idealización da aldea no contexto político galego non remetía para a natureza como un ben ou como un direito. Era apenas unha evocación do pasado, o lugar de procedencia dos balbinos, mas non producía un calado máis profundo. Nos anos seguintes, a organización ecoloxista histórica ADEGA partiu. Algúns dos seus membros consideraban que a dirección era excesivamente obsequiosa e benévola co poder cando chegou o bipartido, isto é, co poder cando o poder é amigo. A crítica era razoável, chamaba por non nos sentirmos estranxeiras na nosa terra. Escutei moito, cando me atrevía a pôr a miña queixa, que o discurso verdadeiramente marxista false sobre as condicións de produción, que a miña era unha visión chea de romantismo e pouco práctica. Se para viveren mellor as persoas as sociedades teñen que contaminar máis, xa se procurará unha solución que virá dunha tecnoloxía cada vez máis verde. Porén, o importante son as condicións das clases traballadoras. Limpar os vertidos tiña servido para restaurar os medios de produción de mariñeiros e mariscadoras, tamén do crescente sector turístico. Nunca chegou a abrirse paso, non sendo a través de voces isoladas, mas non de maneira organizada e sistemática, unha verdadeira narrativa ecoloxista.
ficamos desprestixiados, no sentido de non termos o prestixe á vista, que estaba fundido e felizmente selado, dicían. Tamén ficamos desprestixiados no sentido de non conseguirmos alzar a nosa voz, que podía ter tornado o episodio nunha oportunidade auténtica para nos ecoloxizarmos. Este país, onde a industrialización tiña chegado tarde e mal, onde o pasado rural estaba ainda recente, podía ter experimentado unha alternativa ideolóxica ao productivismo capitalista e terse tornado na vanguarda dun novo relacionamento coa natureza. Galiza podía ter sido o país do post-prestige e do post-industrialismo ridículo. E digo ridículo porque aquí non están situados os grandes emporios industriais e a partir dos 90 sabíamos que o capitalismo gostaba de deslocalizarse, como se chama a procurar man de obra máis barata noutras latitudes. Chamamos o prestige de calamidade, de catástrofe, de desgraza, como se non soubésemos que estes termos restan culpa aos culpados. O prestige pudo ter sido un momento para criar maior cohesión social e maior benestar. Perdemos esa oportunidade. Segundo punto. A resposta popular á volta do prestige, xa foi dito, articulouse nunha plataforma que se chamou Nunca Máis e cuxos manifestos reclamaban responsabilidades medioambientais, xudiciais e políticas. Embora figurase a reivindicación ecolóxica, aparecía como un termo alixeirado, medioambiental, na altura aínda pouco definido na vida pública. Na literatura específica, viña diferenciándose a partir dos 90 entre unha óptica medioambientalista, isto é, destinada a colocar parches cá e lá nun modelo productivista e contaminante, e a óptica ecolóxica, destinada a cuestionar radicalmente ese modelo. Como non quero caer no exaxero, vou procurar atenuantes e recoñecer que, dadas as presas con que se estaba a traballar, nin sequer era lóxico pedir aos políticos que nunca leen nada sobre filosofías alternativas como ecoloxía ou como feminismo, que estivesen correctamente formados. Mas na miña óptica, que é a óptica dunha profesora, as persoas apenas poden ser libres se pensaren críticamente, e a formación e a leitura son imprescindíveis para ese pensamento crítico. Os compañeiros da política desapuntábanme a medida que se presentaban como persoas sen profundidade para refletir, sen curiosidade para coñeceren alén do que se decidía nas executivas e nos comitéis centrais. Tamén pouparei que na maioría dos casos desestimaban con desprezo absoluto cualquier indicación que lles fose feita neste sentido. Dito da maneira máis discreta posible, a bandeira galega sobre fondo negro que identificou o movimento ondeaba con escasas argumentacións realmente ecoloxistas. A plataforma pretendía era visibilizarse como unha reacción popular contra a maneira en que se tiña xerido o caso e nas innúmeras mobilizacións en que participou foi reclamado que a Galiza fose declarada zona catastrófica e se activasen as medidas económicas ou as axudas para recuperar as costas contaminadas, limpar os vertidos tóxicos e compensar os sectores afectados nesta tradición marítima. En coherencia con este posicionamento administrativo da cuestión, pedían penas para os responsáveis e medidas preventivas. O movimento estaba constituído por 200 asociacións vinculadas á sociedade civil. Esa era a súa carta de presentación na imprensa. Mas era Vox Populi que, embora aberta a simpatizantes diversos, estaba organizada por formacións nacionalistas. Nos anos seguintes, tive a oportunidade en moitas ocasións de escuitar dirixentes do BNG a desexar que tal ou cual incidente perturbador pudese ser canalizado dunha maneira semellante a como fora o Nunca Máis. Sempre me sorprendeu e moito tal arrogancia, porque eu non vi nada de ótimo naquela intervención política vista desde as organizacións. Era ben sabido entre que se movían os ambientes sociais e políticos composteláns que o Nunca Máis acaparaba as accións de protesto. En vez de permitir unha certa apertura, até unha certa desorganización, no sentido de diferentes colectivos axitaren a sociedade con o seu descontentamento, a plataforma tiña certas maneiras políticas que pretendía chefiar tudo e apresentábase como única resposta. O seu impacto mediático tiña a ver, evidentemente, co sustento popular das súas accións, mas tamén co facto elementar de que transmitía o que o poder precisaba, unha imaxe única de resistencia que, unha vez chegadas as subvencións, a limpeza das praias e a acción dos tribunais, podería ser eliminada limpamente. Para iso servía que fose única. Os dirixentes do Nunca Máis axiran, ou as figuras dirixentes desde os partidos políticos, axiran con excesivo protagonismo e bastante ingenuidade, e non faltou quen os acusou do meu entorno de axir con fins partidarios, de teledirixir a resposta.
Así, moitos dos minúsculos grupos feministas, ecoloxistas, independentistas que na Galiza facían parte da alternativa en termos de política real ao poder sentiran diversos tipos de insatisfazón. Queixábanse de estaren pouco representados na plataforma, de seren excesivamente orientados para intereses partidarios ou reivindicaban un verdadeiro discurso ecolóxico. Este estilo de friccións non se visibilizaba facilmente e boa parte diso que se chama a cidadanía, entendendo por tal o individuo pouco mobilizado, leitor de xornais, mas non moito proclive a participar directamente, nin sequer percebeu o desconforto. O nunca máis reinaba nas rúas, mas nos anos seguintes, esas minorías que estou a mencionar, a partida proclives a se organizaren en diferentes formas de disidencia, deslocáranse para posicionamentos próximos ao anarquismo, entendendo por tal suspeita da democracia representativa, dos partidos políticos e das súas alternativas, criazón de discursos antipoder variados e, nunha certa medida que quero deliberadamente separar do anarquismo, evoluíran para posicións libertarias nen sempre ben definidas nen articuladas, que ian dunha decidida crítica antiautoritaria até casos que claramente se mostraban tendentes á apatía. Reformulo todo este apartado de maneira clara. Outra vez, a falta dun discurso sólido no sentido ecolóxico impediu que o Prestige, nunca máis, fose un antes e un despois na vida pública, como sen dúbida o foi nas nosas vidas privadas. Que hai puntos como de concordancia ou de eco e de contradición con respecto a Luís. Parte desta insatisfacción solidificou no movimento Galiza non se vende, que uns anos máis tarde, co partido no poder, colocaba algúns dos seus membros, incluídas as caras máis coñecidas do nacionalismo, en manifestacións contrarias á política do goberno en que o propio nacionalismo participaba. Galiza non se vende, en boa medida estaba constituída por persoas que, co incidente do Prestige, tomaran consciencia ecolóxica mesmo por cima das habituais lealdades de partido e que se movilizaban para denunciar outros terribles episodios de impacto sobre a natureza. Sirva para apoiar a miña análise que cada vez que se producen manifestacións por causa ecolóxica, quer por minas, quer polos incendios anuais, a imprensa volta a falar do espírito do nunca máis, aludido agora tamén recentemente, tiñamos unha conversa antes, a pesar de nunca máis ter falado en ecoloxía de unha maneira demasiado sucinta, demasiado pouco profunda, demasiado ambientalista. O que se ouvía falar a miúde era de sectores productivos, e isto é bastante diferente de ecoloxía. Finalmente, o movimento foi acusado en moitos deses pequenos círculos de masculinista. Non se trataba de que as caras visibles fosen homes ou non só diso. Era a primeira vez que na Galiza o activismo feminista viraba realmente denso e complexo. O nunca máis, para crecer, procurou envolver moitos referentes, tamén mulleres. Non se podía dizer honestamente que non fósemos tidas en conta. Mas o activismo feminista na Galiza era nutrido, variado, e tiña feito moito traballo, por pouco retratado que fósemos altifalantes dos medios, na cohesión do movimento asociativo. Moitas feministas estaban organizadas en partidos, mas o movimento lilás na Galiza sempre manteve os seus propios espazos de encontro e de diálogo. Elas esperaban, nós esperábamos, que os procedimentos da política fosen máis participativos, máis horizontais, máis femininos, nun sentido político radicalmente diferente do que se entende por igualdade. Tratábase de crear liderados entrañados, partillados e con preferencia descabezados. A tomada de consciencia que estábamos a asumir era singular, como se moitas décadas daquela transición modelo, dito en termos burgueses, tivesen fraguado alternativas tremendamente exixentes, maduras e con capacidades para unha crítica argumentada, detalladísima, que encontrou as organizacións clásicas desacauteladas, nen sabían disso. De alguna maneira, o Prestige foi o noso 15M 8 anos antes. Contra a idea de a Galiza andar atrasada, estou convicta de que tudo o que acontece en cualquier momento en Madrid sempre ten un avanzo na Galiza. Pode parecer que a frase que acabo de pronunciar e que penso que xa foi pronunciada esta mañá é orgullosa, mas eu non estou así tan feliz con ela. Non conseguimos nunca rendibilizar esa intensidade política que en potencia temos. Terceiro punto. Mudando agora o noso foco de atención, conviría aludir ao relato posterior do incidente.
Nas últimas décadas, Galiza sofreu 8 episodios de vertidos de sustancias químicas de todo tipo, de pesticidas e hidrocarburos. En 1957 naufragou en Xamina, en 1965 en Anxilas, no 70 o Policomander, no 76 o Urquiola, no 78 o Andros Patria, no 87 o Casón, no 92 o Marexeo e no 2002 o Prestige, até posible que teñamos aí unha porta. En todos os casos, houve temporais ou imprudencias que deixaran as costas poluídas, mas a frecuencia e a tipoloxía do fenómeno converteunos na rexión costeira do mundo máis afectada por esta desorden da intervención humana na natureza, que non é unha traxedia, non é un accidente, porque ten causas. Nos cuadernos de información económica de 2003, Vázquez, Varela e Prada, cientistas, aseguraban que as nosas costas receberan máis do 10% de vertidos marítimos de petróleo do mundo e explicaban que 60% do tráfego de carburantes que viaxan para o norte de Europa teñen como paso obrigado o corredor de Fisterra, de maneira que as probabilidades de se produciren vertidos eran inexorables, dicían eles. O discurso científico sempre se resiste a análise. Non sabemos se estes cientistas estaban a abogar por unha nova legislación, como efectivamente o Prestige conseguiu, ou simplemente pretendían descrever a realidade. Mas inexorável é un adxetivo de traxedia grega. En termos de realpolitik, a hipótese de que teña lugar un vertido grave debe ser cuidadosamente calculada e evitada, contornada e ponto. Segundo os dados de salvamento marítimo, en 2015 detectáranse 36.126 barcos, 18.786 deles transportaban materias perigosas. Após o Prestige, a normativa obriga a todas as embarcacións a comunicaren a súa presenza ao cruzaren as liñas de demora 130 ao Cabo Vilán e 75 ao Cabo Fisterra. Nestes 17 anos, os expertos avaliaran repetidas veces quase tudo. Fernando González Laxe, en datos de EFE publicados no 17, no outubro do 17, dicía que aprendemos en sinalización, no maior controlo dos buques que transportan mercadorías perigosas, embora non existira aínda, 17, un organismo técnico para a tomada de decisións en caso de incidente. O almirante Fernando del Pozo, que desempeñou cargos de dirección do Estado Maior na OTAN, criticaba que apenas se tivese creado un Consello de Seguranza, un tipo de organismo ao seu ver inoperante en circunstancias de emerxencia marítima. As súas palabras non teñen desperdicio. Alude a que as crises de seguranza no mar deben ser resolvidas por persoas, non por comités. Quero creer que quere dicir que estes comités non se reúnen e, por tanto, son inoperativos, porque isto de que sexen decididos por persoas e non por comités para mí non é moi claro. E que debemos ter en conta, cito textualmente, para alén da maldade humana, a estupidez, que é a causa dos accidentes. Introducir na análise a estupidez humana é significativo. Non parece, segundo os dados mostrados, que nen cientistas, nen políticos ou militares nos estexan a fornecer de información completa, clara e honesta. Unha procura en internet das últimas noticias é reveladora de que pasados 17 anos apenas interesa axustar as contas. En decembro do 18, EFE dicía o Supremo fixa en máis de 1.500 millóns de euros as indemnizacións do Prestige. EFE tamén. En marzo do 19, a Audiencia da Coruña ordena pagar 2.500 millóns de euros aos condenados do Prestige, o capitán do buque Apóstolos Mangouras como responsable civil principal e a propietaria Mare Shipping. Nun especial que Cultura Científica publicaba no ano pasado, indicábase que até 2007, quer dicer, nos 5 anos posteriores ao afundimento, máis de 300 especialistas de 42 centros de investigación traballaron en proxectos relacionados con o Prestige a percorrer 2.000 km de costa. A primeira conclusión de todos estes estudos, segundo Beatriz Morales Vin da Universidade das Illas Baleares, é de sorpresa e alivio. A pesar dos alarmes, o océano e as costas recuperáranse con unha avidez inesperada. A seguir, como é de esperar, aconsellan manter a vigilancia no futuro porque non se coñecen onde están parte das 77.000 toneladas que elevaba o petroleiro e que poden afectar os ecosistemas do futuro. Como é que non sabemos onde están? Por acaso perdéranse? O sea, volatilizáranse de maneira poética? Porque se a volatilización é de maneira física, unha sustancia por volatilizarse non é menos perigosa. Nesta liña aliviadora, o grupo de Miren Cajaraville indicaba en 2004 que os mexillóns mostraban síntomas de recuperación. O grupo de Darío Mónaco, da Universidade de Nápoles, notaba diminución das concentracións, dos 300 kilos por metro cuadrado en xaneiro de 2003 ante as 500 gramas por metro cuadrado en outubro de 2004. Desculpen a miña ousadía, mas a mensaxe última destes estudos parece bastante simples.
por moito que a catástrofe se producir, sempre podemos recuperarnos. A natureza límpase a sós. Que bon que se pase o tempo e todo se limpe e non, para nós poder voltar a suxar. Entretanto, nunca máis se falou de como fora fechado o Prestige e de cuánto resistirá. Todas vemos con certo pavor unha central nuclear, nen por estar selada deixa de ser perigosa. Curioso que este sarcófago afundido aí ao lado non asuste ninguén, nen sequer os mesmos cientistas que falan do terrível que é o tabaco para a saúde. Desculpen tamén a miña ignorancia, mas apavórome cando esta última equipa de investigación insiste en que, embora descesen as concentracións, estou citando literalmente, non sabemos onde está o petróleo que falta do vertido do Prestige, aínda que peritos e pescadores o teñan visto no fundo do mar e perto da costa. Como é que non sabemos para onde foi outra vez? Que significa? Que desapareceu, tipo cabalo con asas, tipo Pégaso? Ao mediren as concentracións de metais pesados na ría de Vigo, os maiores síntesis, insisten estes cientistas que pretenden tranquilizarnos, resístanse na súa parte interior e, por tanto, veñen a nos a tranquilizar, a súa orixe está na actividade humana e non nos vertidos. Eu adoro esta seguranza dos cientistas. Conste que non vou defender as augas fecais, mas prefiro non me bañar delas, lóxicamente, mas comparar as feces, ou seja, o que podemos producir os seres humanos no interior das rías con os metais pesados pareceme tan absurdo como comparar un cogumelo de campo coa radioactividade. Con efeito, ambos poden matarte, mas é incontornável que a última é máis perigosa. Estas tres grandes críticas que veño a denunciar implican unha absoluta falta de discurso ecolóxico na nosa sociedade e unha forma de abordar os problemas envolvida no espartillo do poder, o micropoder establecido dos medios de comunicación, das organizacións políticas e da propia ciencia, que non sempre é interventiva e frecuentemente está abafada por intereses diversos. 17 anos depois, continuo, por tanto, a pensar o mesmo. Que precisamos dun análise crítica do discurso político que nos permita descolar dos camiños transitados, esos que pillaron por sorpresa as organizacións, porque eses son ruíns e inservíveis eses camiños. Que precisamos dunha perspectiva transformadora no social que até agora só observei no feminismo e no ecoloxismo como principais motores de masa crítica deste país. E que precisamos reconsiderar os modos de vida e as prioridades na sociedade, nunha sociedade que estamos a transformar e a modificar de maneira acelerada e ollar con prazos amplos, o que convidaría a colocar na mesa ese termo tan temido da ecoloxía. O curioso, a meu ver, é que estas tres necesidades poderían ser alentadas da investigación en materia filosófica ou humanística e frente á imensa cuantidade de publicacións que podemos atopar nesta universidade, por exemplo, sobre o Prestige nas ciencias consideradas duras, chamadas duras, en bioloxía, ou mesmo en ciencias como a economía, sorprende a falta de pesquisas neste sentido humanista, de estudos culturais, de análise crítica do discurso, de filosofía, aquí quase hai un deserto. Como profesora de lingüística xeral, eu teño dirixido durante estes últimos anos varios traballos, sobre todo de fin de grau e traballos de fin de máster, que revistan o caso Prestige e o seu tratamento na imprensa a través desa análise crítica do discurso, cuestionando a ciencia mecánica e as súas consecuencias tecnolóxicas ou adoptando decididamente un paradigma ecoloxista ou ecolingüístico, que é o que eu podería facer, quer dizer, ciente de que o universo non está feito en exclusivo para os seres humanos. Por exemplo, Luís antes mencionaba se houve mortes ou non houve mortes. Mortes humanas, porque mortes son todas. E ese modo de ver as cousas está sometido a intereses políticos, claro, a intereses económicos e está, ademais, impregnados de estatismo, dun estatismo moi forte na maneira de ver a realidade e ven a propia natureza como un obxecto estático. A interacción entre as linguas e o contorno natural produciu nas últimas décadas un interesante discurso, un discurso que se chama xa Wordspeak, e que é particularmente crítico e eu penso que podería ser moito interesante na nosa contorna, onde además temos tantos problemas semellantes. Estou facendo unha semellanza directa co problema da lingua, neste caso. Unha observación que teño feito dentro dunha liña de intervención ecolingüística é que as diferentes descripcións do Prestige nunca usaron o termo maricidio. Como non apareceu un termo como maricidio? Tamén non se usa un termo como floresticidio nos incendios, non se usa un termo como montañicidio no caso do Iribio, do Monte Iribio. Son maricidios, son floresticidios e son montañicidios. E que curioso, as feministas conseguiron moi ben popularizar o termo feminicidio, que está moi
popularizado entre nós, en un recente libro de Carme Adán, mas era moi utilizado en círculos feministas, e somos nós que exportamos terminoloxía. Neste sentido, Galiza é unha vanguarda, porque en outros lugares de falas próximas, estou pensando de fala portuguesa ou de fala española, non se utilizan estes termos tan duros. O discurso con que foi narrada a chamada catástrofe de Prestige era ben indicativo da magreza dos nosos posicionamentos en termos ecolóxicos. É por iso que eu convido o meu alumnado para analizaren a maneira en que a imprensa galega transmitía as noticias como unha forma de gañar na profundidade de análise que estou reivindicando para as plataformas cívicas e para as organizacións políticas. Vou exporvos algúns deses exemplos así moi rapidamente que tomo dos traballos do alumnado. O episodio que ten o Prestige como protagonista, vou me chamar así, episodio, habitualmente foi aludido na imprensa como Maré Negra, mas en moitas páxinas demostrouse unha preferencia por Mancha Negra, máis interesante do punto de vista do poder. A primeira das expresións evoca que un elemento natural, a maré, se vexa danado por un vertido, en cuanto a segunda é un eufemismo que minimiza o impacto, non obriga a indicar o perímetro de superficie atinxido. En A nosa terra expúñase. O cualificativo teño datas con días e todo, se queredes, mas vou por brevidade eliminar. O cualificativo de Maré Negra semella prohibido nos medios. E era certo, mas ese mesmo xornal usou moitísimas veces o termo mancha negra, mancha de fueloil, dúas grandes manchas. Únicamente en A comarca do Morrazo e no Novas da Galiza fíxose o uso exclusivo da forma Maré Negra. De maneira semellante, desastre e desfeita apareceran en todas as publicacións. A palabra catástrofe, habitualmente asignada aos elementos atmosféricos causantes dunha eventual traxedia, foi raras veces cuestionada. Nese sentido, máis unha vez, era A nosa terra o xornal que máis teorizaba sobre os usos lingüísticos. Hai que falar de estado de emerxencia fronte ao concepto de catástrofe natural, dicía, pois a situación que se padece non foi provocada por causas meteorolóxicas, senón pola neglixencia e incompetencia dos gobernos. Porén, catástrofe é a forma máis reiterada. Témola na Voz de Galiza, témola no Correo Gallego, no do Morrazo. O termo traxedia úsase para dar a noticias en determinar graus de culpabilidade. Por exemplo, Novas da Galiza. A superación da traxedia virá dada pola nosa forza colectiva e forza regeneradora da natureza. E un uso semellante pode observarse no termo accidente. Por definición, un accidente é un evento causado por cualquier trastorno na marcha prevista nos acontecimentos. En cuanto ao substantivo crise, se reservaba para referir o impacto económico, sin a demanda de exames máis rigurosos, que exixiría un termo como sinistro. Se asinamos unha cláusula con unha compañía de seguros, eles van usar moi claramente esa diferencia. Que curioso que nós non a usemos. Son bastante evidentes as diferencias entre formas fortes. Unha forma forte para min sería atentado, que só existía en A nosa terra, e lembra o activismo feminista, o chamar de terrorismo machista, ou a violencia de xénero, e as formas que inclúen deliberadamente peste ou praga. Unha peste ou unha praga incontrolable. Mas interesantes para mí son os exemplos sintácticos. A tendencia é a usar construzóns que obstaculizaban o recoñecemento dos responsáveis, a evitar o axente expreso. Así, frente a Galiza sofre asolada por unha das maiores catástrofes ecolóxicas mundiais provocadas por un petroleiro, onde a culpa é do petroleiro, aparece o Prestige fora advertido de erros de seguridade. Estou a ler da Voz. Pero quen advertiu? E cando advertiu? A ausencia do axente permítenos comprometer moito coas causas. A Federación Ecoloxista Galega denuncia públicamente os danos evitáveis á fauna e á flora das praias que se están a provocar nos labores de limpeza da Maré Negra causada polo Prestige. Aceptada a fatalidade, comezan as primeiras valoracións das perdas provocadas polo Prestige, danos ocasionados polo Prestige. Sempre a culpa é do Prestige, que o que non sendo completamente falso, non é completamente verdadeiro. Nun exemplo como tentar recuperar o maior número posible de exemplares de fauna afectados polas manchas negras do fuel de Prestige, o paciente, fixadevos, non son animais de carne e oso, están lixeiramente simbolizados, pasan a estar moi pouco tangibles, son exemplares de fauna. As metáforas constitúen tamén un poderoso elemento de categorización. Os seres humanos preséntanse a cometer a luita contra a contaminación, embora nunca como axentes causantes, para o que se chama as forzas meteorolóxicas. Leo, A nosa terra.
están todos dispostos a ir buscar as manchas e atacalas, como atacaban o gano as baleas co seu arpón e as súas traíñas. Vedes que resulta até épico, van a atacar as manchas. Na voz, a praga de manchas negras mantén a ameaza sobre as rías galegas. A natureza parece personificada con efeitos de literatura barata. No Correo Gallego leo: a costa despide cun ata pronto a marabunta branca de limpadores. Vale. En a nosa terra, que non sería suspeita con principio desto, dúas grandes manchas ollando coa súa cara negra de morte fronte ás nosas costas. Novas manchas negras axexan. Como era de esperar, produz desconforto a maneira en que o asunto do Prestige foi contado. Non há verdadeiro debate ecolóxico nen nos escritos científicos, nen nos económicos, nen nos políticos, nen nos que aparecen na imprensa. De alguna maneira, poderíamos dicer que 17 anos depois, para alén das valoracións prácticas, aínda fica unha fenda aberta a de encenar a miseria do debate ético que nos unimos. Como conclusión xa, de conclusión mínima, ao meu ver, o Prestige non implicou unha virada ecolóxica, nen sequera implicou tracer unha consciencia integral da natureza para o campo da acción política, nen para os estudos científicos especializados. Tal vez fique aínda, penso que sí, a posibilidade de reorientar na lenta reflexión das humanidades aquele episodio para unha visión do mundo máis biocéntrica ou máis ecocéntrica, para influenciar a sociedade e incidir nunha tomada de decisións. Agora que o clima nos parece preocupar máis que nunca, agora que a xuventude europea arbora novas mensaxes nesta dirección, agora que no mundo a ciencia parece convicta da necesidade de imprimirmos unha mudanza ao noso consumismo brutal, agora que o colapso enerxético parece unha realidade máis próxima, o Prestige está ao noso dispor na memoria recente para non cometer máis disparates. O problema foi mal abordado, mas, a meu ver, non só por parte de Fraga, non só por parte da Raxoi, non só por parte das autoridades, tamén por parte da sociedade civil, que non conseguiu armarse en defensa de valores alternativos nin encenar a acción política e ética, digamos, propia de unhas subjetividades alternativas. Falta e tempo sobran tóxicos nas nosas costas para nos colocar en pé de guerra, para dar prestixio ao que foi e o que aínda é, na maior parte dos círculos políticos, unha narrativa desprestixiada. Na maior parte dos círculos políticos, ecoloxista é sinónimo de hippie come flores. E, ao mellor, é ocasión ou oportunidade de prestixiar esas narrativas. Moito obrigada.